porque é máis armónico, máis eufónico. Desde un punto de vista técnico, podemos dicir que esa vogal final completa un peminario de ritmo trocaico que son os propios do galego. Cando hai un contexto prosódico adecuado, sobre todo en final de enunciado, ou cando facemos unha suspensión, engadimos ese é paragóxico, especialmente cando a palabra é aguda e acaba en consoante. Por exemplo, mare ou para min. Tamén o podemos engadir cando acaba en calquera vogal aguda, por exemplo, que acabe en ditongo, como a eue ou chegouе, ou incluso cando acaba en vogal, por exemplo, papae, papaie. Algúns falantes tamén o poden engadir en calquera contexto, en calquera palabra acabada en consoante, por exemplo, incluso en plurais. As patácase ou fun as canariase. Mais isto é moito máis minoritario, menos habitual. Por iso, na lingua tradicional, e sobre todo nas cantigas, é moi frecuente, nas cantigas e nas coplas tradicionais, é moi frecuente que apareza este é paragóxico, e por iso Treixadura, cando canta esta cantiga tradicional, di: se chove deixa chovere, se orballa deixa orballare, que eu sei dun abriguiño onde me ir abrigare.